Este muro da rúa Xoán 23 de Chantada é outro dende o día de hoxe. Un bo grupo de raparigas e raparigos da vila e dos que veranean no municipio encherono de vida e de cor. Foi grazas a unha iniciativa creativa que procuraba a implicación co folión de carros dende a infancia. Organizárona dende a empresa educativa e lúdica Belaísca en colaboración coa ilustradora Cristina Ouro. Agora só queda darlle os últimos retoques. O folión tamén é dos nenos, entonces, bueno, para que inculcar o tema do folión decimos facer unhas xornadas, fixemos unha no taller do Ibarra, fixemos ali uns obradoiros e, bueno, viron in situ como é o carro e as súas partes, e logo fixemos aquí nesta semana propia do, bueno, xa na semana das festas e na semana do folión de carros, fixemos un mural que está, bueno, o diseño está feito por Cris Ouro. E nada, dibuixamos, pautamos un pouco como sería e eles pintaron por dentro con pincéis e, bueno, antes de nada diseñaron nunhas mesas, pintaron este debuxo en papel e o diseñaron á súa maneira e que colores iban a empregar. E despois tamén fixemos, como había tantos nenos, fixemos un obradoiro de pintar no chan con tizas. Tamén un pouco, bueno, eso foi un pouco máis libre, non temática tanto de folión, senón un pouco libre, e nada, e despois, unha vez que diseñaron ese debuxo, esas cores, pois viñeron aquí a pintalas.